Está bien, un poquito. La de un poquito de que no se le ve. Entonces lo cogieron Eso. dos, de hecho. No, Mónica es la que lleva casi todo, que ella debe ser número 2. Te digo yo que sé quién es, buen nombre. Nada, simplemente le pondré cara cuando sí, vamos a ver. Empleados, que en el barrio tenía empleados. Vale, ya está. Cuando los caminos de Santiago, con todo allí medio del monte, y era ya de 2 años. Me parece que lo vi una vez pasando con una caravana. Lo tenía él en el reparto. Pero una venta de la Está grabando, ¿eh? ya te va a decir. En orden, empezamos. No sé si es legal. Coincide. Pero bueno, empezamos, ¿qué os parece? Pleno ordinario do mes de maio. No, pasache como a mí. Pleno ordinario do mes de maio. Que empezamos pola parte resolutiva. Primeiro punto de orde do día, aprobación da acta da sesión anterior. Y a favor. Votos a favor. Unanimidade. Ben, pasamos ao segundo punto de orde do día, expediente 676/2025 de modificación orzamentaria por suplemento de crédito. Bueno, tendes aí a documentación e a continuación dun procedimento público que, bueno, todos coñecemos, que basicamente é dotar a obra de transformación urbana do centro de Arcade, que afecta a Talo Río, Rosalía e Portal do Ribeiro, da partida orzamentaria que nos corresponde aportar ao Concello de Frutomaior. Como sabedes, esta é unha obra que se sufraga con 700.000 euros que aporta a Deputación de Pontevedra e nós temos que poñer a parte restante. Por lo tanto, nesta modificación de crédito, o que facemos pois é incorporar ese crédito para dispoñer del e poder levar adiante a obra. Bueno, pues nós, como dixemos nas anteriores comisións, non vamos a cambiar a nosa o noso pensar que estamos en contra desta modificación orzamentaria porque, como xa dixemos na comisión anterior, non estamos de acordo pois con este gasto que se vai facer nesta praza, para nos un gasto desmesurado nunha obra pois que ainda que tivera, como vos dixestes nas comisións, que facerse algunha actuación por que había que faría falla, pero gastar esas cantidades de cartos nesa obra nun lugar que estaba bastante ben e arranxado de fai pouco e ademais incluso pois en parte desperdiciar esa subvención extraordinaria que dá a Diputación e que deu a todos os concellos pois nun proxecto que podía ser pois empregado en outro sitio, o mellor máis necesario, máis xugoso para o noso concello. Entón, nos consideramos que sí, que ainda que necesite un par de actuacións na praza, non consideramos que sexa necesario este tipo de proxecto. Grazas, Noelia. É curioso, non? O Partido Popular resolve a papeleta con un par de actuacións na praza. Pero para que a veciñanza saiba, bueno, pois, cal é o relato que está dando o Partido Popular, a que se refire o Partido Popular cando se fala de un par de actuacións na praza, é basicamente a cambiar toda a rede de separativa que está debaixo da praza de Talo Río, onde hai unha mestura de pluviais e fecais que obviamente eu creo que é absolutamente insostible. Eu sei que o Partido Popular mentras gobernou non importaba iso, pero se está supoñendo verteduras a ría que eu creo que lle deberían sacar os colores ao Partido Popular. Porque dice, non sabían, chegaron a decir aquí neste momento, non sabían que había verteduras. Hai sancións por esas verteduras dentro do ano 2018. Pero o Partido Popular, un par de cosas, un par de detalles. Claro, temos
todo baixos desa praza, cunha rede de pluviais e fecais que están furadas como un queixo de gruller. Claro, isto está furado, pero non se fai nada. Igual, claro, que implica levantar esa praza e facer ese cambio? Pois supón, basicamente, o 50% do orzamento. Actuar no subsolo supón o 50%. Se non tiveramos esa desfeita de baixo, poderíamos facer a obra pola metade. O que pasa é que somos un goberno responsable. E cando facemos actuacións, resolvemos os problemas que están no subsolo. Porque senón sería como barrer para debaixo da alfombra. E nós iso non o facemos. Pero claro, é que despois un par de detalles, eu supoño que cando se fala desas cousas, pois está referindo tamén ao problema de filtracións que hai, que parece que tampouco se decataron cando gobernaban, a pesar, fixadevos, de que somos propietarios de inmobles nesas comunidades e aquí non pasa absolutamente nada. Entón, eu creo que o Partido Popular o que lle pasa é que está simplemente en contra de todo aquilo que supoña un avance para Soutomaior. Por qué? Porque sexa malo para Soutomaior? Non, porque o fai este goberno. E iso é o que non queren. Eu insto-vos a que pensedes que concello da contorna non ten un núcleo urbano con actuacións semellantes a esta que se propón dende Ponte Caldelas, Redondela, xa non falo de Pontevedra. Todos teñen actuacións dese tipo. Por certo, en algún caso, estou pensando en Ponte Caldelas, cunha actitude do PP exactamente igual que a que hai hoxe en Soutomaior. Cada hoxe recollen carrete. Que vai ser o que pasa. Pero claro, despois hai outra parte que dice que a Deputación dá cartos a todos os concellos. Isto é un plan estratégico. Se sabemos o que é un plan estratégico, é que para que se dean eses fondos hai que cumprir cunhas bases. E nesas bases obtivemos moi boa puntuación. Os técnicos da Deputación consideraron que isto é un proxecto estratégico, pero o Partido Popular non lle gusta. Entón, claro, hai que despertarse con cousas como que un día, pois un abre a páxina do PP e di que están en contra das actuacións que se propoñen en Rosalía de Castro, por certo, actuacións que non se farían no inmediato, que están a futuro. Pero fixádevos, son actuacións estas que beben do Plan de Mobilidade Sostible, aprobado polo PP. É dicir, temos o PP en contra das propostas que fai o PP. Mira, vou ler punto 5.4 do Plan de Mobilidade Sostible. A transformación futura debería estar encamiñada a dotar de preferencia peonil a rúa Xosé Solla, entre a estrada de Soutomaior a rúa de Salía Castro, eliminando aparcamento, facendo progresivamente extensible esta tendencia a rúa Rosalía de Castro e o acceso ata o río. O PP non considera importante nin necesario actuacións propostas polo PP no Plan de Mobilidade Sostible. A min que alguén mo explique. Claro que cando non hai ninguén ao volante, e isto é unha veleta, entonces, en función de onde pare o vento, pois emitimos o discurso que nos apeteza, pois bueno, pois eu creo que temos... Pasan o que pasan, e pasan, bueno, pois estas cousas. Se hasta chegan a dicir que o alcalde minte por reunirse con unha persona con que estaba reunido. Se hasta chegamos a ese extremo. Pero bueno, eu creo que isto denotan dúas cousas. Primeiro, bueno, pois foi algo que xa todo o mundo se decata, falta de proxecto do Partido Popular que, bueno, está como está. Despois, que hai dúas actitudes en calquer a persoa que forme parte dunha oposición ou dunha corporación. Temos unha actitude de fiscalizar, controlar, propoñer, criticar. Despois hai outras que se estar en contra por decreto. O Partido Popular o que lle molesta é que este goberno, primeiro, busque financiamento, o consiga
pode executar obras que van en beneficio da cidadanía e o tempo dará e quitará razóns, O tempo dará e quitará razóns. Pero hai unha cousa coa que eu me quedo. Porque claro, isto é que palabra empregades, dispendio. Pero que foi? Algo así, non? Non. Gasto desmedido. Foi, literalmente. Claro, que isto mo veña a decir a portavoz dun grupo que despois de ver o que lemos os informes do Consello Consultivo, coas facturas de Provisen, e que aínda teñamos aquí, nesta corporación, a persoa responsable, sen que ninguén fose capaz de actuar, pois eu creo curioso, non? Cando que se fale de gasto desmedido, co que tivemos que ler co Consello Consultivo, e o que vos fai responsables a todos e cada un de vos. Todos e cada un de vos. En tanto en canto, aquí ninguén fai nada. Claro, que teñamos o valor de falar de gastos desmedidos despois de ler o que lemos do Consello Consultivo, non do Goberno. Bueno, pois hai que ter valor. Hai que ter valor. Porque claro, o que preocupa é que facer actuacións no núcleo urbano de Arcade, como se pagan en todos os concellos, é un gasto desmedido. Ahora, o que vimos con desengrasante para desengrasar, pois media Europa, a cargo do erario público, eso es buena gestión e vese que está avalada por todos e cada un dos concelleiros do Partido Popular. Bueno, pois alá cada quen coas súas contradicións. Eu, en todo caso, quero facer pois un anuncio. A praza de Los Ríos, o núcleo urbano de Arcade, vai ser a primeira de moitas actuacións nos núcleos urbanos de Arcade, de Soutomaior, para conseguir un concello de futuro. Un concello que non quede atrás, porque estamos quedando atrás. Cando todos os concellos veciños están facendo as actuacións, e nós nas facemos. Vai a supoñer unha mellora cualitativa e cuantitativa para a veciñanza de Los Ríos e todo o núcleo urbano de Arcade. Pero, sobre todo, vai a ser unha transformación que vai a mellorar a vida de todas as persoas do concello. E iso, sabes por que podemos facer? Porque temos unha situación económica como nunca tivo Soutomaior. E por iso hoxe podemos decir que en maio, e digo porque unha concelleira pois me estaba dicindo, hai 2 ou 3 plenos que preparábamos o orzamento, que a ver se dentro de un año éramos capaces de decir que íbamos a ter tamén 8 millóns de euros de orzamento final. Pois mira, non houve que esperar un ano. Non houve que esperar un ano. En maio, 5 meses despois, Soutomaior ten, hoxe por hoxe, 8.500.000 euros xa de orzamento final. E no que vai de ano, nestes 5 meses, ingresamos 2.100.000 euros en subvencións. Porque traballamos, porque nos preocupamos e porque vamos facer cousas. E fronte a isto, e por isto, podemos facer este tipo de actuacións. Porque dispoñemos de crédito para executalas. Esta e moitas outras. A parálise acabouse. O dispendio acabouse. A falta de seriedade acabouse. Soutomaior ten un proxecto, ten un goberno serio e vamos a mellorar a vida da xente con esta e moitas outras actuacións. E o Partido Popular estará onde o leve o vento dicindo unha cousa e a contraria e con este tipo de discursos. Dicindo unha cousa e a contraria. Bueno, eu solamente vou facer un apunte, porque non merece a pena tampouco irnos polas ramas, como vexo que vas ti outra vez. Decir que non dixen 2 actuacións, en ningún momento dixen, porque aparte o que teño anotado, non dixen 2 actuacións, dixen algunhas actuacións que vos relatastedes na comisión que había que facer, o cal nós non estamos en desacordo, que teña que facerse unhas actuacións, algunhas das cales durante o equipo de goberno de Soutomaior non lle foron comunicadas por parte dos veciños, vale? E hasta aí é o que sabemos. Simplemente o que estamos falando de dispendio é porque consideramos que eses cartos podían empregarse en outra zona coa mesma finalidade da que ti estás falando
para a mellora da vida dos veciños, xa que é unha extra. En canto ao que dis da Diputación, home, foi publicado, creo, ou dito nunha rueda de prensa de que sí, hubo subvención para todos os concellos, independentemente da valoración que se fixo do proxecto, pero sí hubo. E nos alega que a Diputación pois te no paso de axudar aos veciños do noso concello. En cuanto ao resto, creo que non tes nada xa máis que decir, traer sempre a mesma disputa en cada pleno, volvendo sempre ao mismo. Iso está falado, e considero que se hai algo que ti consideras que está mal, tes que decirlo, pero se non hai que dicirlo. Non, aquí xa está repetíndonos constantemente sempre co mesmo tema. Xa cansa un pouco, creo que a vosa forma de facer política ahora durante o que queda hasta os 4 anos está repetindo sempre o mesmo. Nós non vamos a entrar xa máis nese debate nem nese tema. Se algo está mal, o que tens que facer é facelo onde o teñas que facer, nada máis. Por lo tanto, nada máis que decir e continuamos. Grazas, Noelia. Responder, claro, que hai unha cuestión, dicía, non é dixo algunhas actuacións. Canto custan as actuacións que propoñedes, Noelia? Canto custa? Home, 1 millón e pico non creo. Medio millón. O resto é pavimentación. Millón e pico non. Ao revés, medio millón, a metade da obra. Isto que quere decir? Que se fixerades as cousas ben, Soutomaior tería forrado ese diñeiro. Ese é o problema que temos. Que se non tiveramos o fondo de Talorrío furado como un queixo de gruller, pois non teríamos que actuar aí. Bueno, en Talorrío é toda arcade, obra que facemos, obra que actuamos no subsolo. E claro, decimos algunhas actuacións, pero non decimos ni o que valen, nin canto valen. Hai 5.000 metros que hai que levantar. Pero, antes Castilla. Algúns. E o resto para outra cosa. Así, o chou. É que esta seriedade, este é o rigor. É que tendes expediente. Podedes ver os costes. Pero nin iso. Algúnas actuacións. A ver, é que eu creo que, claro, cando se fala destas cuestións, creo que hai que falar con seriedade. E falar con seriedade implica ter un proxecto. Un proxecto co que se pode estar a favor ou en contra ou sernos indiferente, pero saber o que se di. O que non podemos decir é unha cousa nun plan de mobilidade que aprobamos e, ao contrario, cando se fan actuacións nesa línea. É que o PP di unha cousa e a contraria. Por certo, tamén o di no caso, por exemplo, da actitude a respecto da Deputación. A Deputación financianos co plan Concello, plan máis provincia. Chegan ali, aparecen concelleiros do PP, porque están na oposición, cando están no goberno a oposición non a chaman, a Deputación, a facerse a foto, dicindo, es el PP quien paga esto que hace esta obra. A obra es del PP. E o dicen nas redes sociais. Chega de Talorrío. Non, isto é igualmente un plan estratégico que ademais, pero non, aquí non é o PP, aquí é o goberno. É un criterio, é o contrario. E quedan tan tranquilos. A coherencia é que é seria. Entonces, claro, bueno, vamos falar diso, é dicir, cando atopamos financiamento de outras administracións con proxectos que nos propoñemos, quen é o responsable desa actuación? Quen propón ou quen financia? Tedes que aclararnos. Tedes que aclararnos, porque decides unha cousa e a semana seguinte a contraria. E vindes a sacarvos a foto. Totalmente, mira, é que aquí a temos, mira, aquí che vou decir, teño aquí a foto que publicaste vos, ademais. Mira, aquí a tes, Noelia. Non vai sobrar. Por certo, que unha señora que subiu o IBI un 25% e o lixo un 85%. Aquí estades en contra tamén. Pero bueno, aquí vimos a sacarnos esta foto. Porque decimos que isto é da Diputación. En cambio, nas outras, en cambio, esta é a vosa web. En cambio, claro, en cambio, nas outras, non? Nas outras é o Concello. É dicir, unha cousa é a contraria. Están contentos. Eu, mirade, vou vos ler unha cita xa para rematar, porque eu creo que define a perfección a situación desta corporación. Fixadevos o que di esa cita, mira.
Mentras uns demostramos capacidade de xestión, outros son incapaces de xestionar a derrota daquela noite. Mentres uns levamos 2 anos achegando a serenidade política, outros levan 2 anos perdidos martirizando os seus veciños coas liortas internas. Mentras uns gobernamos, outros intentan aguantar. Mentres uns ofrecemos medidas, outros simplemente ruído. En definitiva, mentres uns podemos sair a facer un balance político de 2 anos de avance dende a estabilidade, outros só poden vender 2 anos de retroceso e de división. Presidente da Deputación de Pontevedra, o señor Lugués, non pode estar máis de acordo. Non dices que concellos nombran esa citación. Unha cita que Pode decir esa citación. podedes velo. Digo, Eu vi a publicación e creo que Soutomaior aí non aparecía, pero non aparece ningún concello. hombre, Non aparece ningún concello. A cita é íntegra, é unha cita íntegra do vídeo que podemos facer público, se queredes, que colgou o presidente da Deputación, claro. Entonces eu como unha cita, é o vídeo que colgou, claro. Entonces, como en todo caso, eu en canto escoitei, dixen, non se pode estar máis de acordo. Este é un retrato perfecto da situación que está a padecer o PP de Soutomaior. E, polo tanto, fronte ao ruído, proxecto. Fronte aos criterios aleatorios, serenidade e rigor. E, sobre todo, frente á desinformación e a estar dando bandazos, pois unha xestión económica que nos permite facer esta e moitas outras obras. E vai a supoñer un antes e un despois no núcleo urbano de Arcade. E lembrémonos disto tamén. O tempo dará e quitará razón. Deixa empezar por arreglarnos. Votamos. En contra, xa dixemos. Por favor. Xa iniciamos diciendo en contra. Voto de calidade, non? Voto de calidade. Co voto de calidade apróbase a... Sí, pasamos, bueno, a continuación... Nos toca parar. No, no, Ah. digo, si me Sí, permite sí. seguir. Claro. Sí, perdón. Seguimos entón co pleno o expediente 696/2025, aprobación inicial e cambio de denominación da Rúa Coutada. A continuación xa le foi a comisión, a continuación dun procedimento que iniciamos hai uns meses para o cambio, a utilizar este cambio de nome. Eu teño que decir que estou gratamente sorprendido, moi agradecido por todas as mostras de agarimo e recoñecemento que chegaron nestes días a quen foi un alcalde histórico desta corporación. Entón, simplemente continuamos co trámite para que a Rúa da Coutada pues, pase a chamarse Rúa da Coutada Fernando Pérez. Claro. Podo, Sí, claro. Bueno, pois nós, como xa fixemos na comisión que se fixo no mes de abril con este tema, nesa comisión votamos abstención, dixemos os motivos. Nesta comisión vamos a seguir votando a abstención, pero vou explicar cales son os motivos que nos leva a iso. Temos que decir que non estamos de acordo coas formas de como se fixo todo. Ese é o motivo da nosa abstención. Para comentar, non nos fixeron partícipe en ningún momento ao PP de Soutomaior nesta decisión de que opinábamos sobre o tipo de homenaxe a facer, nin nada con respecto ao que se fixo, nin o cambio de rúa, nin nada. Non se contou con nós en nada. Non estamos de acordo como se fixo, xa que se fixo a comisión 2 días antes da homenaxe que se lle fixo na Rúa Coutada. Se nos avisou uns días antes, pero o único que se nos avisou era da homenaxe que se iba a facer. Nós non estamos en contra de ninguna homenaxe a unha persoa, ni do que se fixo, nin siquiera como homenaxeado. Consideramos que Fernando Pereira merece unha homenaxe por ser o primeiro alcalde da democracia, por toda a súa trayectoria e implicación que fixo no noso pobo de Soutomaior durante 16 anos do seu mandato, e por iso que non é que estemos en contra da rúa
que vai levar o seu nome, sobre todo cando a familia considero que está de acordo, senón das formas con que se fixo este tipo de homenaxe, nada máis, coas formas de actuación. Por iso vamos a votar a abstención. O non polo non, outra vez, é dicir, simplemente, como fai o goberno, pois, que non quere estar, o de sempre, está situado, pois, bueno, fora da actividade institucional e tratando de poñer peros a calquer tipo de actuación que faga o goberno, a pesar de que incluso neste caso suscite unanimidades, eu creo que en toda a sociedade, ata en destacados militantes do PP de Soutomaior, fíxate, ata en destacados militantes do PP de Soutomaior, que honran neste caso. Claro, as formas. Cando non se quere dar un debate de fondo, fálase das formas. É un clásico, non? Houbo neste Concello gobernando o Partido Popular, eu creo que 5 ou 6 recoñecementos similares, homologables, deste tipo. Podesme dicir un único momento no que se nos chamou non, no que se levou a comisión ou no que se convidou? Un exemplo só. Un. Claro, unha cousa é predicar, outra dar trigo. Ese é o problema. Ese é o problema. Consejos vendo que para mí non tengo. Porque claro, cando facemos estas cuestións, pero que estamos falando dun goberno que non debía estar no palco da Festa 2. E agora dicen que las formas. Que non irían. Sí, claro que sí. Sí, hombre, como que non? Si timos que... Está o pleno aí grabado. Cando temos que decir que, mira, que éramos representantes tan legítimos como outros, íbamos a estar, sí ou sí. E foi, home, non, mira do pleno, revisalo. Mira, farémoslo público. Non, o bo disto é que hai documentación. E como o metimos 20 veces por registro, home. Pero claro, que se fale de formas según quen é tremendo. Tiñades o convite para asistir ao acto 9 días antes. O convite 9 días antes do acto. E tiñades a convocatoria da comisión, que foi 2 días antes, 4 días antes. Claro, me sei que a veces, bueno, pensar estas cousas pues, pode levar, non sei, semanas, non? Pero en todo caso, se hai calquera chega, calquera chámase e valórase. Claro, non se dixo naquel momento, non se dixo na comisión, non se dixo durante o acto. Claro, ahora, non sei, alguna discrepancia interna, destas tan habituais do PP, e teñen que, bueno, que navegar aí como se poida. Entonces o problema é ese. Ese é o seu problema. Entonces, claro, mira, vou dicir unha cousa. O PP unha vez quere quedar fora disto. Pero eu falei, bueno, polo prezo que tiña Fernando, non? A súa familia, pero sobre todo polo valor intelectual, político, cultural que tiña. Polo que me tocou tamén humanamente, non? Contacto con ele. Cando Fernando morreu, solicitóuselle ao voso goberno poder velalo aquí, neste salón de plenos, como primeiro alcalde da historia da democracia. O Partido Popular opúxose con argumentos absolutamente vomitivos. Repito, o Partido Popular opúxose con argumentos absolutamente vomitivos. Eu creo que, sendo quen foi Fernando, o Partido Popular tiña unha ocasión de ouro para recoñecer erros que todos cometemos, non vou entrar nesas cousas. E ter, digamos, unha postura ante a historia, ante a súa evaluación que se fai. Pero outra vez negase, ten que estar copero constantemente. E cando non hai argumentos de fondo, pois vamos aos argumentos de forma. A pesar de que non teñan solidez nin consistencia de ningún tipo, sobre todo mirando o que facían cando estaban no goberno.
O que pasa verdadeiramente é que no Partido Popular hai xente que estaba en contra, punto. Internamente. E como non son capaces de decilo, pois claramente, pois buscan subterfuxios, pero outro exemplo máis das leas e das divisións internas que hai no Partido Popular. Entonces, pasa o que pasa. Póñense moi nerviosos cando dice que o Partido Popular pois un exemplo de leas e divisións internas, pero é que, verdad? Entón, como a xente o percibe todo o mundo e se decata, de coxe por hoxe non hai ninguén ao volante e que andan dando bandazos, pois claro, pois lles parece moi mal que se adopten medidas. En todo caso, isto fíxose con moito agarimo un recoñecemento para unha persoa que o merece como moi poucas e creo que o Partido Popular está novamente pois, no subterfuxio, alegando cuestións de forma cando que formas tiña o voso goberno, que formas. Unha oportunidade perdida e creo que moi injusta e moi difícil de explicar para moita xente. Votamos. Solamente para un apunte, porque escoito cousas que, verdad, que xa é increíble todos los plenos, xa cansa e que vamos chegar un momento que vamos a levantarnos, marchamos e punto. Porque, a ver, que ti sepas as cousas que pasan no Partido Popular de Soutomaior é que xa me parece unha falta de respeto brutal. Para empezar, aquí o timón ou a veleta ou o que ti que non hai veleta, aquí somos 6. Eu procedo como portavoz, porque neste caso fun elixida como portavoz, pero aquí o timón levámonos os 6 concelleiros que estamos aquí. Entende? Todos temos voz e voto cando nos reunimos. E xa che podo decir, e digo, non é por quedar ben, que nadie estaba en contra desta homenaxe, nin deste cambio de rúa. Simplemente que as formas non foron as correctas. É certo que se nos mandou un convite uns días antes, pero o convite casi saliu, chegou o meu WhatsApp, que non podo consultalo neste momento porque cambiei de móvil, pero que o chegaría a consultar. Chegou casi a vez de que foi publicado nas redes sociales o programa que se iba a facer nesa homenaxe. Casi chegou a ver, o sea, que un día pode ser de marxe. Entonces, se nos chegou o convite, se nos dixo o que se iba a facer. Nada máis, non se nos pediu opinión. Ao mellor nos consideramos que o que se fixo, pois, foi pouco. Ao mellor nos queríamos aportar que necesitaba outra cousa. Entón, non permito que digas aquí, nin que temos líos, nin pelexas dentro do equipo do Partido Popular de Soutomaior, nin que vendas de que estamos en contra dunha homenaxe, porque non estamos en contra, nin do homenaxeado, nin da homenaxe que se lle fixo. Volvo a repetir que neste caso votamos unha abstención porque sabemos que isto vai sair adiante, vale? E porque nós queremos que se faga de outra forma distinta. Vos viñades aquí a facer todo mellor que nós. Entonces, se estades facendo o mismo que tampouco nos chamades para nada, pois non entendo que queres decir agora. Simplemente digo iso. Non volvas a decir nada máis porque entón levanto e marchamos. Se volves a decir que o PP que si non sei que, non sei canto, xa está ben. Está ben, parece que te reúnes con nós todos os días, cando nos reunimos, non sei. Hai unha cuestión. Primeiro, que eu saiba, un grupo pode facer as valoracións políticas que considere. Un grupo pode facer as valoracións políticas que considere. En todo caso, eu non me preocuparía do que digo eu, nin do que dice o goberno. Non é iso o problema que eu vexo. Non é ese. Preocuparíame do que digo outras persoas. Igual máis na liña do Partido Popular. Pero en todo caso, aquí, exacto. Exacto. Pero tamén cando estaba nos chegaban cousas, o que pasa co Partido Popular estamos máis respetuosos, non viñamos aquí a contar nada. Pero tamén nos chegaban cousas, pero eu non te interrumpí. O sea, non vamos. Eu non te interrumpí. Bueno, pois perdona, pero que xa claro. O sistema de sempre, estamos debatindo unha moción que está levando por caminos que non te saben. No, perdón. É dicir, eu digo que cando hai discrepancias internas, por exemplo, a respecto do que di un informe do Consello Consultivo, e a mí se me di unha cousa, membros do Partido Popular, e públicamente se di outra, pero eu sí, estamos falando disso, sí. Entón, aí vamos ao que vamos, estamos falando de forma, non? Mira, eu teño aquí unha nota de prensa. Soutomaior entrega máis de 40 distincións na súa gala. Unha gala na que homenaxeaba a 40 deportistas. Nin fomos convidados. Nin fomos... Iso é mentir.
Iso é mentira. Sempre que invitou a gala do deporte. Vamos, nin fomos convidados. A ver, vamos ao registro de saída. O dime en que pleno fomos convidados. Como deixou sempre invitación. En donde? Mira, en todo caso, veremos cando chegan cando é registro de saída, pero vou dicir, con toda, mira, digo con toda claridade. Eu vou coller o argumento de Noelia. El registro non se pode. Outra cosa que se deixaban aquí, como tamén decías que se enviaban as resolucións dos plenos e quedaban aí metidas. Pero en todo caso, vamos a ver o que decía Noelia. O que decía Noelia é que podemos pedir participar para que así se aportaran as nosas cousas. Alguna vez se nos chamou a isto? Alguna vez? No estamos facendo o mismo, mira, esta é a diferenza, homenaxe aos opazos, estiveron toda a corporación ali, toda, fixemos as comisións e ali estivo todo o mundo. Esa é a diferenza. Sí, claro, e con micro, para falar e para poder decir o que se quixera. Que pasa? Que o espello a veces devolve imaxes que non nos gusta e nos enfadamos, claro. Porque non nos gustan o que di o espello. Poñervos diante da vosa propia imaxe, eu entendo que é moi incómodo, pero que hai unha cuestión que eu creo que é avaliable. É, objetivamente, convite para estar, convite directo, non se deixaba en oficinas. Isto de deixar en oficinas é unha cousa, eu catras veces de reír a recoller cousas en oficinas que me chegaban un mes despois, cando estaba no pleno, que ni se menos chamaba. Pero se nos negaba acceso a documentación a que tiñamos dereito por lei. Estamos a falar do proxecto do instituto. De que nos estades a falar? De que nos estades a falar? Entonces, claro, a cuestión disto é por cinguirnos ao tema. Isto é unha homenaxe a unha persoa que o merece. O Partido Popular, no seu momento, tivo unha actuación, ao meu xuicio, lamentable. Lamentable. Negándolle a honra ao primeiro alcalde da democracia de Soutomaior de ser velado no salón de plenos. Ten agora a posibilidade de sumarse, e para non facelo por cuestión de fondo, pois alega cuestións de forma, e o de sempre. O de sempre. Entón, bueno, eu creo que cada quen queda reflexado. E mirade, tamén vos digo, menos ver a palla no ollo alleo e máis ver a viga no propio. Porque, claro, a veces temos a piel finita. E, claro, como nos dicen, claro, que vos dicen? Que non tendes un criterio clave, que tedes contradiccións de libro? É evidente. Estádelo demostrando cada pleno. Cada pleno. Neste mesmo. Unha cousa que votabades no plano de mobilidade sostible, agora, a contraria, unha cousa que nos fai no momento, outra noutra. Señores, pois eu digo iso, claro. É a cuestión. Por lo tanto, se os parece, votamos. Sí, por suposto, Pablo. Falando. Nos invitamos ao bloque do deporte. Primeiro tema, ti incluso estuveres ali. Coa miña filla. Segundo, os homenaxeados non nombraba o Concello, nombraban os clubs. Vale? Vai proceso de decir, vamos a dar esto ou outro aquí no pleno. Iso é un punto. Non diga que non se consultou a oposición para homenaxear aos deportistas. Iso, decían os clubs. Esta é as nosas peticións de homenaxe cheganos tamén da sociedade, que é unha evidencia. Non sabemos, o problema é que nós, cada vez que chegue, tomamos unha decisión, a socializamos, a compartimos e convidamos a oposición, como pasa en calquer concello democrático. Democrático. Igual ese era o problema. Que aquí o que había é unha maneira de tratar a oposición que igual non estaba nos estándares mínimos da democracia. Iso é o que pasaba. Entonces, bueno, nós, neste caso, eu lamento profundamente que non se poida acadar unanimidade neste punto. Lamento. Creo que é moi injusto e, sobre todo, alegar cuestións de forma onde hai unha decisión de fondo, a mí me parece, pois, que non me parece honesto. E así o digo, e así o digo. Votamos. Sí. Abstención. 6 abstencións a favor.
Ben, pasamos entón ao cuarto punto da orde do día, que é a moción sobre o cese de actividade de restauración e hospedaxe no Castelo de Soutomaior. Pois é algo, fíxate que ben non lo deixa Paco, porque que ben non lo deixas ti, porque por oito, porque unha preocupación compartida e trasladada de boa parte da sociedade de Soutomaior, sobre todo o tecido empresarial. Aquí, porque decías ti que os... ¿Metidesme seguir? Gracias. Entonces, a cuestión, decía porque os clubs, a que propuña, pois tamén unha proposta que está utilizada, que está falada, o tecido empresarial de Soutomaior, que están tremendamente preocupados porque non está claro que a Deputación pois vai a manter os usos que se estaban dando na pousada do Castelo. E cando falamos de usos, estamos falando nomeadamente de eventos tipo bodas, tizos, comunións que se veñan facendo ali a toda agora. Para Soutomaior, pois iso é un revulsivo económico innegable. Dai viven perruquerías, dai viven comercios, restaurantes, etcétera, e ademais, pois, atrae persoas do noso concello, porque iso implica en termos de dinamización económica, de consumo, etc. Eu tive unha reunión falando co presidente da Deputación, non me deixou claro, non me soube decir, bueno, actividades de congresos, pero non tiñan claro, indefinido a que se ia adicar ese espazo, pero eu creo que o goberno da Deputación ten que clarificar e tomar decisións, porque isto está indo creando unha certa incertidume no empresariado de Soutomaior. Mas aquí hai floristerías que lle supuñan pois un investimento importante, hai perruquerías, restaurantes e demais, están moi preocupados porque isto prolongase sine die e ademais non sabemos cal vai ser o resultado nin que decisión se vai tomar. Por lo tanto, eu creo que na defensa dos intereses de Soutomaior pois é importante pois que a Deputación, insisto, clarifique, non lo diga e que a decisión que se tome pois sexa que se poidan celebrar este tipo de eventos que se viñan celebrando no Castelo como a toda agora. Bueno, pola nosa parte, decir que na comisión votamos abstención polo tema de que, bueno, que comentáramos, pedíramos información un pouco sobre o tema, pero queríamos estes días recabar información un pouco máis puntual e máis exacta. Entonces, decir que bueno, que nos chega e que parece ser que están os técnicos da Diputación valorando o estado de todos os edificios que fueran ocupados pola concesionaria. Parece ser que o estado non é moi óptimo, pero están con esa valoración para proceder despois a súa licitación. Eso que a nós nos chega, que van a proceder a súa licitación. De todas formas, nós estamos de acordo co sentido da moción, porque tamén nos gustaría que voltara a actividade dentro do Castelo de Soutomaior como tiña e como ti acabas de redactar na moción. Claro, a licitación non vos dixeron nada, Noelia. Nos dixeron que estaban xa facendo a valoración dos edificios E tanto como nada, porque non están en un lugar, en unha situación óptima para sacar a licitación xa. Bueno, pois eu no seu momento, basicamente, iso chamase dar largas. Entón, como nos deron largas, é tremendamente preocupante, porque vais a facer a licitación. A licitación en que termos? E para que usos? Iso que queremos saber. A licitación vai permitir que se sigan facendo eventos de carácter social? Van estar asociados á adxudicataria da pousada, por exemplo? Vai haber un espazo para facer eventos tipo bodas que reverten económicamente o noso concello? Iso queremos saber. É unha decisión política, non fai falta licitación. Non fai falta, digamos, esperar a licitación. Políticamente, na Deputación, Partido Popular, poden decirmos, sí, Noelia, vanse poder facer bodas. Bueno, pero non vou falar en boca da Diputación. A mí me chegou unha información, considero que esa moción é para solicitar unha información por escrito do proceder que se vai a realizar no Castelo de Soutomaior, o cal nós nos estamos unindo. Non sei que máis quere, estamos a favor desa moción para que se nos diga canto antes, pois cando se vai a proceder a retomar esa actividade no concello. No primeiro punto, dice claramente, licita a concesión dos servizos,
como medida de promoción e fomento do emprego no noso concello. Sí, estamos Claro, a falando que cuestión- nos va a ser o que era. Claro, aquí, en todo caso, iso é unha decisión política. Non fai falta saber en que estado están, non sei, técnicamente os edificios, simplemente iso para a contía. Pero se políticamente na Deputación queren decir, se permiten... Que non, volvo a repetir, Pero que si me- pero- ten que decir o uso do castelo Pero neste Pero o Partido Popular sí. pleno. Pero o Partido Popular sí. Vale, pois E ti terás a dis- súa resposta. E ti dis que falaches co Partido Popular Bueno, non recabamos información, lógicamente, claro, para saber en que estado estaba. do Partido Popular ten Non, non, veía A ver, o do Partido Popular, Partido da Popular. Diputación. da Deputación, esa información en la que non hai unha decisión política. É dicir, o presidente da Deputación é o presidente do Partido Popular de Pontevedra. Pero non lle poden decir a portavoz do Partido Popular en Sotomayor que vai a facer co Castelo. Pero non É estou difícil dicindo entender. que me dixero deixara de dicir, estou dicindo que non me corresponde a min decir que vai a ser o uso do castelo. E, polo tanto, sabemos o que están facendo e nós apoiamos esa moción para que a licitación, como en os termos que ti dis, pois poida salir canto antes. A cuestión, Creo que a terceira vez que o digo. interrumpíndome todas e sin deixarme Pois argumentar. sí, sinto moito. Sinto moito. Hai gracia interrumpir, ben, fantástico. Eu nada que decir. Aquí despois, claro, extrañase de que digan, bueno, das actitudes que hai do Partido Popular e do seu Estado. Despois extrañamos, claro, de que se... Non a nadie ni nada. Outra vez. Eu creo que non hai nada mellor para demostrar unha actitude política que exercer a actitude política que se está dicindo. Entón, cada mes que pase, Soutomaior está perdendo cartos. Cada mes que pase, as floristerías deixan de vender flores para as bodas. As perruquerías deixan de ter persoas nos seus negocios. As tendas, os negocios, deixan de vender polo que implica o dinamismo deste tipo de eventos. Cada mes que pase. Eu sempre estou dicindo que hai un goberno na Deputación do PP que simplemente ten que decir que vas facer, que queres facer, que proxecto tes. E non lle dicen. Non o dicen. Entón, aí, a min, desde logo, non mo trasladaron con claridade. Entre o PP vese que tampouco. Entón, onde estamos é cunha situación de inseguridade, de non saber que vai pasar. E se resulta que unha floristería está pendente de esa decisión para ver a viabilidade do seu negocio ou non, que pasa? Espere, non? Espere. Eu creo que a nos obriga defender os nosos negocios locais e creo que, non sei, tempo tiveron para tomar a decisión. Unha cousa que sea, licítase, vamos facer obras, as obras levan tempo, requiren informes técnicos, sí, pero a decisión non, A decisión sobre o que se vai facer non require máis que tomar esa decisión. E iso é o que non está facendo o goberno da Deputación. Entón, bueno, vamos ter unanimidade, pero en todo caso resulta extraño, non? Que diga, non, que non recabamos información, pero a información é o mesmo que antes, nada. Non sei cal é o fenómeno extraño, repito o mesmo. Estamos de acordo con todo iso que acabas de decir da actividade, parece mentira que é unha cousa que estamos de acordo que teñas ese debate. Estamos de acordo? Non creo que ningún negocio este pendente solo do Castelo de Soutomaior para vir ou fechar. A ver, non viven solo do Castelo. Eu sei que repercute moito. E, de feito, fago uso deses comercios, estuve usando o Castelo. O sea, sei o que repercute, o necesario que é. E non podo decir nada porque non son eu como teño que decir. Entón, eu creo que con esa moción pues, se nos dará unha resposta por escrito de cal vai a ser a próxima actuación que vai ter o Castelo. Veremos, exacto. Vamos a ver esa resposta por escrito que se nos vea. Verémoslo tamén pronto. En todo caso, é curioso que non creas que ningún negocio este pendente diso. Fala con eles. E da merme de impacto que lle pon. Consulta. Sei, non creo. Consulta, bueno, non sei, pero non frivolizaría. Que sei que traballaba dentro e que todo se facía, como sabemos todos, creo, os concelleiros. Se me deixas solo Vale, pero que... solo unha vez, Noelia, sin interrumpir, agradezo. Solo unha vez. É dicir, simplemente digo que temos os negocios que están preocupados. Por tanto, instamos, aprobamos esta moción
por unanimidade, é que instamos a Deputación a que conteste coa maior das brevidades, porque en todo caso o único que queremos saber, aí vanse poder facer bodas e actividades similares que dinamicen a economía do Concello, sí ou non. É tan doado como iso. Ben, votamos. Sí, a favor. Moi ben. Pasamos, entón, a dación conta dos decretos da alcaldía, que penso que os tendes. Sí. E Unidos. pasamos tamén a dación conta do período medio de pago e de execución trimestral, que temos o período medio de pago en 18 días, agradecidos novamente aos técnicos municipais por un traballo que permite que Soutomaior sexa un concello que paga rápido, que ten axilidade, e iso fai que os proveedores pois queiran traballar con nós, e iso fai ademais que consigamos prezos pois moi competitivos a respecto de outros concellos. E isto é posible porque hai un servizo de funcionarios, de técnicos, de intervención que me consta, e ademais que cada día traballan sen descanso para que Soutomaior pois teña esta boa situación económica e teña ademais esta axilidade nos pagos. E despois no que ten que ver a liquidación, eu creo que hai un dato que temos que ter. É porque se me decía hai tanto, Cristina, hai 3 meses, se me decía, ya veremos no pleno de decembro, ¿no? 4 meses, ya veremos en el año 2025 si vuelva a ser, sí, no pleno do orzamento, está grabado. E díxenche, no, sí, ya veremos para el año. Sí, hombre, sí, buen hombre. Claro que estaba ali. En todo... No, hombre, no. No, foi hai un ano, en este, ya veremos para el próximo, sí, e díxenche eu, recollo o guante. Está grabado. O bo que teñen os plenos e que se poden verificar. Recollo o guante. De cada estado salí. Ben, aquí o temos. É que non necesitamos un ano. Apenas nesta liquidación. 8.510.490,79. Entonces, os papéis calan barbas. Algúns, como dicía moi ben o presidente da Deputación, gobernamos, gestionamos, e outros están no ruido, pero chegan as documentacións e dan e quitan razóns. E sei que algúns, pois, non lles gusta que Soutomaior lle vaya ben, económicamente. Enfadanse moito, están constantemente tratando de buscar o pero, de tratar de decir sí, pero no, bueno, buscar, pero que os números avalan o que avalan. E isto é o que nos permite ter o nivel de investimentos que temos, ter o nivel de obras que estamos tendo sin precedentes. Sin precedentes. Valsobral, Campos Soutomaior, Carlos Río, as actuacións do Salgueirón, actuacións do máis diverso que estamos facendo en apenas un ano e 10 meses de goberno. Porque aquí xa todos nos lembramos de cando se actuaba no último ano de mandato tarde mal e arrastro ante as eleccións. En un ano e 10 meses de goberno. Isto é todo o que está en marcha. E isto é posible, como decía, pois porque hai un goberno con proxecto, con iniciativa, e hai un acompañamento da parte técnica do Concello que nos consta que este nivel de actividade pois a veces implica un traballo durísimo, unha voráxine de documentación, pero os números están. E a min alégrame e gratifícame porque afortunadamente as matemáticas non teñen a tendencia a mentir. Entonces, pues bueno, aquí queda o dato. 4 meses despois. Pasamos, entón, se vos parece a rogo de preguntas. Primeira é saber se o servicio de taxis volveu a funcionar ou está funcionando ou como está ese proceso. E temos un problema engadido. Ademais, con discrepancias, usos do taxi, estamos por ordenanza para cambiar, teñen saturación absoluta. O nivel de actividade no Concello incrementouse unha barbaridade, así non lo trasladan. Claro, os usos son constantes e ademais temos discrepancias entre o propio sector.
Entón, casos de emergencia. entonces aquí estas cuestións pois estamos a tratar. Temos 2 prazas aí incluso que se poderían sacar e que valoramos sacalas e agardamos que se resolva canto antes. Pero es difícil hablar con otras localidades. Está moi avanzado, sí. A idea é avanzar iso e poder Ahora está paralizada entonces el servicio. Danse en caso de emergencia. emerxencias sociais. Nas emerxencias, sí, intentamos, sí. De necesidade de emergencias sociais acreditadas. O que facemos é, vamos a ver, se o servizo colapse, non poda, intentamos circunscribilo a aqueles casos máis urxentes, obviamente, non? É dicir, entonces, claro, en medida que poidamos ampliar o servizo, pois na mentres, se non hai, o que temos que facer é aqueles casos que teñen maior necesidade, maior urxencia, polo menos garantizar. Se están dando, ¿no? Sí. Se nos di, sí. Entendo que sí. E a segunda pregunta, pensamos a de non traela, pero queríamos saber se está rematado xa a actuación de asfaltado de Salgueirón. Se se vai a facer algo máis. Está rematada, depois tedes ali cando chove. Falta ahora facer os acortes dos árboles. Vale. Todo o Salgueirón afúndese, porque se afunden todo o Salgueirón, e en Poza xa deixamos o asfalto un pouco atrás para que evacuar a canaleta. Que si que cando chove, no final da canaleta seguramente temos que afundir un pouco máis, porque outro día si que ven que cando chove moito, non evacúa toda Que non pozas cando chove. Nos pasa en todo o Salgueirón, que se afunde É máis que seguir a página. que vai a ir afundindo, e por máis asfalto que botes, vai seguir afundindo. Aquí é unha Hai un cuestión. problema. En Soutomayor, en Salgueirón, permítesme, Pablo, en Soutomayor que é un problema estrutural. De moitísimos anos que nunca se debeu chegar a este estado. Porque se resolvera, cando se tiña que resolver o afundimento, pois non teríamos hoxe o problema que estamos. Ali daquela se podería ter intervido antes de que se afundise. Ahora hai un problemón no cemiterio, hai un problemón en todo o que é o ámbito de Salgueirón, porque o río vai lavando por abaixo. E claro, pasaron unha década sen que ali ninguén tomara ningún tipo de medidas e agora pois a situación é grave. Estamos xa contratando, xa o contratamos, non, Pablo? Un proxecto para resolver un problema con pilotes para ver se conseguimos solucionar, pero é un problema grave, serio, e que ninguén entende como non se tomou ningún tipo de medida. Ninguén o entende. nada, nos queríamos simplemente rogar que como ben miramos, bueno, que a parte do tanatorio que quedou sin asfaltar, consideramos que tamén era necesaria, porque tamén dispón de fochancas, e que se podía haber pois asfaltado todo, xa que estaba ali a maquinaria. A ver, De todas formas, si hai ese novo proxecto, pois esperaremos a que... no camión que me parece grave, porque denota un descoñecemento da situación na que se está terrible da portavoz do PP, e quería que se poda asfaltar por riba deso metendo máis peso. Está se fundindo, Noelia. E o río, está lavando. Non vedes o cementerio como está. Estás propoñendo iso de verdade? A ver, eu creo que hai que pensalas. Piño. Home, ali habrá que dar unha solución, porque iso é gravísimo. Vai valer centos de miles de euros. Iso. Porque cando se puido actuar, antes de que estivese iso todo lavado, non se actuou. Foi unha irresponsabilidade manifesta. Unha irresponsabilidade de libro. Home, eu creo que unha cousa é, e xa me parece moi grave, que deixaremos aquilo ali como se non pasase nada. Agora, que propoñamos según que cousas... Non, e nós estábamos preguntando por que quedou esa parte sin asfaltar. Para empezar, nos non propomos nada. Preguntamos por que non se fixo actuación nese lado. Non son que de propoñer, porque son os técnicos que teñen que facer a valoración oportuna e dicir o que hai actuación a seguir. Lógicamente, eu non, nese ámbito non podo valorar a gravidade, serán os técnicos que non lo podan decir. Entonces esperamos que nese proxecto pois se nos vaya comunicando todo a seguir. Queríamos preguntar se xa acabastedes coa remodelación ou os arranxos dos parques infantís, se queda cales quedan ou algunha data para dar
arranxados todos, sabemos que algúns xa os quitastes para poñer novos. Están feitos todos os que son do Concello, creo que quedaba aí algún que estamos aí, os que son do Concello, que están en chan do Concello. E vamos intentar facer o posible con outros. Vamos onte, Sameo. Tamén así, non sabemos que ali quitaste. Que pode abrir xa Remigonado, creo que se pode abrir aplicado. Voltamos co punto limpo. Nós seguimos pensando que debe moverse por o Concello e ter un calendario accesible a todos os veciños, decir que volveremos con el tamén, aparte de seguir coa nosa opinión de que poida moverse para os distintos barrios, decir que tamén nos chegaron queixas de pais e nais de alumnos que van ali a deixar a recoller os nenos, que xa leva ali moito tempo, que ao final que está ocupando un sitio. A ver, hai unha cuestión, dúas. Alégrame, non sabes canto. Temos xa outras opcións de puntos limpos que van a vir móviles. Pero, como para o goberno, isto é un problema serio, o tema dos residuos. Igual, máis antes que despois, hai noticias sobre unha solución de verdade. Non puntiños dese tipo. Tanto, aquí os problemas abórdanse con seriedade, con rigor, para vir a resolvelos. Bueno, damos tempo porque estamos no proceso. Vai haber, temos algunha axuda para outros máis, non? Que estaban por aí, pero eu creo que aquí a solución ten que vir por outra parte. Estamos traballando, bueno, con seriedade e agardamos que pronto podamos ter recursos. A página web do Concello é institucional. As redes do Concello tamén son institucionais, non partidistas. Por lo tanto, pois, é un rogo decir que nos actos institucionais, nas visitas que fan os conselleiros, os diputados, nos que estemos todos os concelleiros, pois que podamos salir de forma clara nas redes desas visitas, desas actividades, desas actividades que nos que estamos. Un recordo, un rogo, como queiras tomar. Observamos desde fai xa tempo que se limitan as imaxes da oposición. Mirade as últimas estades nelas, eu claro que o PP a súa grande preocupación é salir en la foto, non? Claro, aquí a cuestión de que as redes institucionais, é claro, un lembrase, non? Un lembrase de cando estaba na oposición e non era xa que se recortara, que saliran. Era o que as directrices que me dicen algunhas persoas que traballaban para o Concello que lles daban. E claro, tremendo, tremendo. Eu sei, por exemplo, un acto que estaba coa miña filla cativa, Teca, no seu tempo, é que non quero complicar a outras persoas. Entonces, claro, mira, web institucional é da Xunta. Web institucional é da Deputación de Pontevedra. Facemos unha cousa, facemos un acordo para todas as redes institucionais e o trasladamos. E así, decimos, o PP de Sotomayor quere que Ana Pontón, do PSOE, sala nas redes da Xunta e sala para que así facémolo todos. E yo mandamos, señor Rueda, e lle decimos cal é o posicionamento do Partido Popular aquí en Sotomayor. E a ver que lle parece. Estamos de acordo? Firmámoslo por escrito. Vamos. E que non sei cal é o problema. Non vos preocupedes. Cando hai un acto institucional das que non recortan as outras partes. Eu sigo así. Eu fui un deputado unha legislatura inteira case. Como? Como? E xa non contamos o que pasou neste Concello. Xa non o contamos. A ver, Noelia, non te preocupes que se queres salir na foto, vas a ir na foto. Se o problema é ese, xa saíches, de feito, mira, aquí está Ramón,
Se ha dado, aquí está, no, home, avisádenos quen quere sair, home, non podemos No. nos podemos facer un buco. Tampouco. Pero sí que Sabes que non avisamos en 2 anos, se queredes, tampouco se queredes, sen É ningún un pouco que problema. nos chama a atención. Non, claro. Tampouco é unha preocupación máxima, que o sepas. Claro, xa está. Ou se non se queredes, mira, quedamos, facemos a foto e despois nos deixades traballar e así non estades metendo polo medio cando estou intentando falar institucionalmente Parece que para vos si é cuestión de fotos, claro. cortades. Claro. Ai, Mira, non é o que me saca o sono. busca a este portavoz. Vamos a dar para atrás, que fíxate, vou facer por curiosidade, hombre. Vamos a dar para atrás as redes do Concello e vamos a ver cantas veces saliu un portavoz da oposición co 40 e tanto % de voto tamén. Vamos velo. E se vos parece, actuamos así, porque non, iso sempre entendín como é normal. O goberno goberna. O goberno goberna. Home, aquí, mira, aquí temos festa da ostra institucional. Aí están abrazados. Por si fose pouco. Como debe ser. Claro, entonces por que dices que recortamos? Bueno, Recortabades vos, igual que a presentación da festa da ostra, a presentación do patrón, é que recortabades vos. no. Claro, é que tú que xa non recortabades, facíades aquilo que lle facía o outro a Cruxés, non? É dicir, que xa desaparecíamos. É dicir, por Dios, é que de verdad eu creo que a veces creo que me daría vergonza pedir según que cousa, sabendo o que fixemos no goberno, é dicir, hai que ter valor, En todo caso, as redes son do goberno, pero non vos preocupedes que, e aparte, mira, eu se queredes, porque cando fagamos visitas a deste tipo, facemos unha cosa, poñemos un fotocall, posamos, e despois nos deixades traballar como goberno que somos, e non andades polo medio intentando sair na foto. Porque mirad, aquí estamos. En todas as fotos que viñeron conselleros, estades en todas. E así, Non molestamos, porque estamos o mismo proceso. de verdade, a veces falta vos darme codazos. Bueno, sí. Falta vos darme codazos. Eu ando por ali, apartando, vamos a querendo. Hai momentos nos que A mellor eu teño que dicir o mismo tamén, igual me falta que me den codazos. A ver, mirado do teu punto de vista. Pero é que codazos, é que eu creo que non sabe, que non lle dou. É que eu creo, falta, vos dixe, eu creo que hai unha cuestión que o PP aínda non interiorizou, que é que non son o goberno. Que perdestes as eleccións de maneira contundentísima. Entonces, como perdestes as eleccións, o goberno ten que gobernar e a oposición ten que facer oposición. Claro, o problema é cando hai un trauma aí de que non se asume que perdemos as eleccións. Entonces, pues queremos facer como estivamos no goberno. Claro, non hai unha definición clara, pero mira a festa da ostra. Aquí temos Diego, mira, a última festa da ostra do PP. Aquí atende esa foto, vámonos a facer pública, home, porque isto creo que vai a dar para unha boa publicación. Festa da ostra do PP. Agustino, onde está a oposición aquí? Onde está? Festa da ostra é nosa, mira, aquí estades. E ainda tendes aquí, é o mundo ao revés, de verdade que hai veces que hai que ter valor, hai que ter valor. Estou por asegurar, e mira, vou facer as contas, e vou no ver que salistes vos máis en 3 meses que eu en toda a legislatura. Vamos a ver en actos institucionais, visitas, festas, todo isto. Asegúrovolo. Claro que entonces agora veñades a hacernos ofendiditos por isto, de verdade que é tremendo, tremendo. Non estamos ofendidos, é que está dicíndote que estamos ofendidos, non estamos ofendidos, son. Solamente un robo de cousas que levamos observado en 2 anos, pero que tampouco é a nosa preocupación máxima. De feito, xa vamos a moitas actividades onde non precisamos de sacar ninguna foto para dicir que estuvemos ali. Pero mira, en todo caso, non é algo que nos preocupe, que nos saque o sono, de verdade. En que foto queríades estar e non estades? Decídeme unha. Non te vou dicir nunha foto que queríamos estar, estamos falando en xeral, que hai fotos que sabemos que están recortadas. Mira, en xeral, feita a propósito. En xeral é unha cousa que se hace para non hablar de lo... Non estamos, non pasa nada. En xeral é unha cousa que se fai para non falar do particular, igual que as formas son un argumento que se pon para non falar do fondo. Entonces, a cuestión é: parece mal que se editen fotos para que salga o goberno.
De verdad que me estades dicindo iso? Ese recorte de votos para que sala o alcalde, o goberno que votou a xente, que mira ti, E que a xente, claro, como pensamos que a xente votou mal e se equivocou, porque claro, ese respeto que temos por a democracia, entonces cal é o problema de que se editen fotos? Cal é o problema de que se editen fotos? Que administración non edita fotos? Isto só ten que facer Soutomaior ou vale para todas? É só neste concello ou só cando goberna o PP? É que hai que ter valor, hai que ter valor. En todo caso, mira, vamos facer unha cousa. Cada vez que teñamos actos institucionais e visitas, convidamos vos antes. Vestimos as nosas mellores galas, peinámonos, poñémonos guapos e poñemos a foto para que todos salamos. E así se quedan contentos e despois nos deixades exercer como goberno. E vos xa estades contentos, xa saístes na foto, xa decides que isto sí que foi el PP e menos Dentado Río, claro, e xa está. E xa quedamos todos contentos, amor e compañía. La gracia. Venga, seguimos. Mandar un guión da actuación. Bueno, continuamos. Queríamos preguntar polos baños das praias. Estamos observando que estes días de, bueno, que estamos tendo de moito calor, e que os baños non estaban colocados. Acabamos de recibir unha notificación que os están poñendo hoxe, vale? Entonces queríamos saber para cando van a estar operativos, porque a xente nos está preguntando, claro, xa están facendo uso das praias, estábamos preguntando polos baños se poden estar abertos. Operativos cando se abra a tempada de baño. Os de Arcade quedan abertos e o de Comboa tivemos un problema que o instalado rompeu un desastre. Entonces aquí Hai que convenceros ese baño non se pode andar movendo todos os anos. Cada vez que se move outro movimento máis se va a fazer así. Non pode quedar ali fixo. Non pode quedar fixo ali. Debería. Non queren os veciños. La festa de Comboa hai que moverlo todos os anos e todo. Cada movimento desos implica Vale. Quizás hai que buscar unha ubicación donde... e ahora rompemos e xa veremos. Na Matilde? Abriuse onte porque o chiringo comeza hoxe. Non comezado xa sabíamoslo, pero sabíamos que non estaba operativo, porque tamén non... Estive no guante da lei, Vale. Ainda que non estemos en tempada de baño, que eu entendo, pero realmente as praias están usando, porque hoxe en día hai que ir un pouco co tempo máis que co mes no que estamos, e queríamos saber cando tamén se vai facer pois unha limpieza dos areais. coa mesma regularidade que se viña facendo toda agora nos últimos anos. Fíxese un aí este, vai pouco. Outra cousa que queríamos preguntar... Levo chovendo todo o mes de maio, pero vamos a ir a limpiar as áreas. Es que es tremendo. No, bueno, pero esta semana realmente está esta semana estánse limpando. Estánse limpando, están os areais impecables sempre. Traballan, sí, pero si tivestes hasta de haber membros do goberno, home, apoiando publicacións que llevas a foto coa subida da maré. Coas algas que estaban ali. E hacía cuestión. Estaban salir, cando subía a marea, unha marea viva, que os traballadores acaba a marea a 7 da tarde, os traballadores non chegan hasta o día seguinte, e o PP porque está instalado no ruido, en buscar, hai que sacar a foto agora porque dentro dunha hora se veñen a limpar. Pois sí, iso foi o que pasou xa unha vez. Iso foi o que pasou xa unha vez co apoio de persoas do PP, sí. Xa pasou, está publicado. Sí, está publicado. E non os preocupedes, porque isto vai nestas playas como estaban sempre impecables. Impecables. Tratamento máis hostible. Dicíades tamén, no, isto ahora sí que mete las máquinas, non, fixos a recollida a man, e despois vais a recoller simplemente co dumper para recoller aí nunha esquina, para non mover os areais, algo que vos non faciades. Pero claro, como que se trata de criticar por criticar, estar instalados constantemente, non, pois claro, pois é o que pasa. É o que pasa, os do non. Quales os do non? Queríamos facer outro rogo que nos chegou dos veciños, non é criticar, que nos chega dos veciños da praza de Talo Río, e parece que xa vos dixeron, isto é palabras dos veciños, foi do problema que había cos fans, non? Que había tamén moita
presencia de cacas que mezan ali os cans, pero que agora súmase tamén, he visto polos propios veciños que están baixando a limpar todos os días, que hai nenos que salen do parque postos polas súas nais, o sea, non un neno arbitrariamente que chega ali a mesa, sino que van acompañados das súas nais e mesan ali na zona toda dos soportales. De feito, eu estuve ali varias veces e realmente hai uns manchóns que, home, igual son ese que nin eu dun can, parece moi grande, pero bueno, a min os veciños trasládame que foron vistos, o sea, eles miraron como fan, entonces xa non saben que facer, baixan todos os días cos seus cubos, a súa lexía a limpiar a zona, porque a verdade cheira bastante, e claro, como ahora ven o calor, dicen, buf, isto vai ser un inferno, entonces si podedes facer algún tipo de actuación especial nesa zona. Que tipo de actuación? Iso son cuestións de civismo. Nos lo que podemos Pois mellor, se tuvieron algún cartel, comentaban, que a ver, a min falaron de medidas. Eu de verdade négome a que a imaxe de Soutomaior sexa prohibido mexar na rúa porque hai persoas que son unhas incívicas, imos ser suaves. Entonces, a ver, é verdade, os cartéis é cando hai un problema social extendido. Se hai, por exemplo, problemas que se veñen repetindo, xente xogando a pelota e dando balonazos, pois un cartel. Ahora, por Dios, hai unha cousa que vamos nós. Non, hai cousas que son cando vos preguntas e despois cando estou respondendo, pois de cháchara. Podemos xa. É que senón non ten ningún sentido que fagas preguntas, logo que vos intente responder. Ben, grazas. Que nós podemos incentivar a concienciación social, campañas de, por favor, actúese cos cans, con todos, con sentido común e con civismo, podemos levar ali a policía. Agora, cando hai casos illadísimos de persoas que ten ese tipo de actitude, pois, o que hai, bueno, se alguén os ve, que se denuncien, que se digan, pero claro, obviamente nos poñemos o que temos que poñer como goberno e como sociedade, que é, podemos intentar vixiancia, non sei, e que a mí se me fai duro decirle ao policía local, mira, a ver se pasa isto. Non é sensato, son casos illados. O tema dos excrementos dos cans é un problema social. O tema doutros balonazos é un problema social, estamos abordando. Outro tipo de cuestións, bueno, o tema dos cans, pois temos un problema no paseo marítimo. Tamén, simplemente, eu quero decir que existe unha ordenanza que pode chegar a sancionar con 600 euros estas condutas e que se hai que aplicala, vais a aplicar. É que se detecta algunha persoa que non recolle o excremento dos cans ou que vamos a aplicar a ordenanza con todo o peso da lei. Entonces, iso é o que podemos facer, o que está nas nosas mãos. Estamos de acordo co tema, pero bueno, os veciños están preocupados porque sufriron o dos balóns, sufriron o das... E agora topanse con isto, están un pouco desesperados. Eso robo que eu transmito, nada máis, non vejo aquí a dicir. É duro ter que decir que se está facendo isto, claro que é duro porque é unha cuestión cívica, pero que se está facendo sí, e que eles coras están un pouco pois agotados do mesmo, porque é baixar todas as mañás, despois de que se usa o parque polas tardes, e toparse con ese manchón e ese cheiro insoportable. Eso que me trasladan. Entón, claro, eles me dicían, pregunta si, bueno, roga, por favor, que fagan algo, algunha actuación. Eles queren facer pola súa conta, iban a consultar que poden facer, pero tamén queren saber si dentro do concello se pode facer algunha concienciación ou algo especial para que a xente pois pare de facer iso. Hai unha cuestión que ten que ver tamén co propio uso e funcionamento da praza, que tamén é outro dos motivos que creo que se vai a resolver coa reforma, que esa praza non funciona como unha praza. Non ten un funcionamento unitario. Hai dúas rúas, hai zonas oscuras e hai no medio a grande superficie da praza que está inutilizada, non se utiliza. Entonces, a reordenación e o proxecto de Talo Río tamén aborda estes problemas, evita zonas oscuras, vai ser unha preciosidade, e digamos o que vai a facer é que a praza funcione como debe funcionar un espazo urbano e non funcione como funcionan os espazos suburbiais, que é o que está pasando polo que estás dicindo ti neste caso. Entón, son casos de incivismo, vamos a abordalos, e agardo que tamén coa reforma da praza, coa mellora da iluminación, coa nova xestión do espazo público, pois esos problemas tamén sexa máis fácil atallados. Bueno, traio aquí tamén
xa o falamos de forma máis informal, pero quería preguntar xa o da plaza ou mirador, como lle queda de chamar, de Moreira, de Fondo de Vila, que o que é a zona de Madeira cada vez está peor. Xa sei que se lle puxeron os puntais, pero creo que se non van a aguantar moito. A min preocúpame porque xusto nestes días de calor é que está sendo empregada moito polos veciños, sobre todo a noitiña, venían ali a sentarse este fin de semana, a ver ali xente maior, danos medo, a verdade, de que pase algo. Entonces queríamos saber se vai a haber unha actuación xa inminente, sobre todo nese tema. Están pendientes da autorización, si chegan farémolo e non cheguen, vemos se que desmontarlo, se é peligroso proceder. Desmontámoslo entón. A ver, aquí hai unha cuestión, eu tamén vou dicir unha cousa. Se hai que desmontarlo, dicir, primeiro riscos fora. Se consideramos que está perigoso, desmontes. Iso non hai ninguna dúbida. Tamén dicir, bueno, estamos pendente de autorización da Xunta, non? Que falta patrimonio, que falta de patrimonio. Tamén é esta a cuestión. E despois, a ver, iso puido estar feito. E a parte Noelia ti sabe. Unha semana despois de entrar no goberno, había un proxecto en marcha. Era asfaltado. Un proxecto iniciado por o goberno. Eu dixen con toda claridade, cando algúns veciños me pediron continuar a facer por aquí, que non era a mellor opción. Sí. Díxeno con toda claridade. Dixen que esa praza propuxemos non asfaltala e facer un tratamento como había que facer. Como era un proxecto do PP e había esa posibilidade, o incremento de porcento, díxoseme e dixo. Evidentemente non se pode gastar dúas veces no mesmo sitio e noutros ninguna. Quero dicir que moitas veces as decisións que se toman teñen consecuencias. E nós dixémolo con toda claridade. Aquí hai que facer un tratamento de núcleo de centralidade, de praza moito máis bonito, con materiais nobres, que era o momento de facer. E se me pediu outra cousa. Se me pediu asfaltado. Entonces, bueno, quero dicir que todos os barrios teñen dereito a que se fagan investimentos. Fixémolo, hai nada. Pero que se pode solucionar, sobre todo cuestións de seguridade, solucionarémolas, pero eu quero que se teña claro, porque o tempo final é o que digo sempre, dá e quita razóns. Eu creo que aí no seu momento o que se debeu ter feito é unha actuación de outro tipo, que se teríamos o problema resolto e ese espazo tería gañado moitísimo. E propuxo unha máis sabe porque falei contigo personalmente. Pero que tamén falaches cos veciños, a ver. En ese momento, eles o que querían era resolver o asfaltado que necesitaban. Dixen os veciños, un en concreto, ademais que lle dixen que non era a mellor solución. E que era un proxecto que non quería aspectos elementais ás decisións democráticas e que un proxecto que en tempo fora pro PP, que viña xestionado polo anterior goberno, bueno, non íbamos a deixar financiamento perdido. Pero díxeno claro que eu prefería, en vez de facer para ali, ampliar ámbito por outro sitio e deixar aquilo preparado para unha actuación que sería moito máis barata e que sería estéticamente moito máis bonita. Non foi decisión deste goberno. Bueno, repetiré, eu non veño aquí a falar de proxectos, nada, veño a dicir dun problema que hai, vale, que a min particularmente e os veciños nos transmiten que tamén están preocupados porque miras así para arriba e a verdade dá un pouco de medo. E ainda así o usan. O sea, eu o de retiralo, claro que ao mellor é o que hai que facer no punto da seguridade dos veciños, se non pode facerse outra cousa para parar iso, pero tamén quedar sin el durante moito tempo creo que tampouco lles vai gustar. A ver, estou falando en nombre deles, polo que, a ver, é unha zona onde eles se reúnen na praza, aparte hai xente maior que o seu paseo diario é o único que fan, vir hasta ali e sentarse, que casi non se move máis. Entonces, a min dame moita lástima, pois que é Madeira, pasamos un inverno tamén outra vez fastidiado, e empeorou a situación con respecto ao verán pasado, nada máis, é o único que estou dicindo. Se non se pode facer algo... Agora, é o que está vecindo. Nunca se dixo nada. Nunca se falou. Non estou dicindo que a cuestión disto é, estou pero bueno, dicindo que nestes momentos necesita
unha actuación. A ver, Ahora se ahora está correndo risco. Neste momento non, xa se falou. Hai moitos anos que debería ter un tratamento e un mantemento disso, pero bueno, non se fixo. En todo caso, pero eu sí. Podemos ter un prazo, se aí, de algo, estou Que non preguntando. se preocupe os veciños de Moreira, que hai un goberno sensible a súa situación, ten un proxecto contratado que máis do tuvo nunca para esa zona, para solucionar ese problema e darlle pois o espazo que merecen. E o que polo que nunca deberon agardar. Y, perdón, hablando de seguridad, solo por saber, delante la entrada allí de Talos Ríos, bueno, las losas esas de piedra están levantadas, que ya llevan así. Iba a decir hoxe para sinalizarlo, Por eso. tanto antes. Te iba a decir, Pero en pedra en adoquín para que... yo decía de señalizarlo al menos porque hay gente que va desesperada por allí y es un... No, dicen yo, pasei cando empecé para aquí, o que pasa que entrei xusto, hai que marcalo, facerlle os que si é certo que vamos a facer. Por lo menos marcarlo. Vamos a facer actuación pois rápido, va a ser unha actuación mínima para non gastar en algo que vamos a gastar en breve. Pero eso, señalizarlo, por favor, porque es un riesgo. Temos unha pregunta máis que nos preguntan se haberá actividades de verán este ano. Que exprésalo. Se haberá actividades de verán este ano. Sí, claro. Sí. Vale. Temos a actividade de verán, simplemente estamos escoitando os técnicos que están facendo unha proposta, Raquel, Sonia, bueno, as técnicas e tal, de aglutinar varios formatos porque estábamos detectando que había problemas de que rapaces estaban matriculados en 2 programas diferentes, polo tanto, cando iban a outras quedaban vacías, bueno, polo que me están dicindo, problemas que non son novos, que xa viñan pasando hai moito tempo, e que agora, digamos, se hai menos nenos, en estas xeracións está vendo algúns menos, pues, tapábamos que a veces había saídas e iba un autobús pois, con 15 personas, porque había outro programa noutra actividade de concilia. Entón, o que estamos facendo é mantendo as actividades todas, digamos, facer un programa coordinado na que as 3 actividades estean xuntas. Pero básicamente é o mesmo investimento, a mesma programación, moitas actividades serán similares. Eu o que lles dixen é que si me gustaría que na medida do posible, que aproveitemos todo o potencial que ten o Concello de Soutomaior para facer actividades aquí, é dicir, os nenos aquí teñen 1000 sitios para ir, entonces a veces en vez de gastar autobús, ese diñeiro para ir fora, pues que se traen actividades aquí con hinchables, con actividades dese tipo. Bueno, que a proposta delas, eu creo que máis ou menos as claves que falamos a mí me parece moi interesante, teñena moi valorada, moi traballada, e un pouco o que se busca é que haxa a máxima o disfrute de todos os chavales, de todos os nenos, que non se pisen uns programas con outros, que é un problema que se viña dando, e que poidamos, bueno, pues terá o maior número de nenos, o maior número de actividades. Entonces será igual lle damos esa volta. Un programa único coas 3 patas, pero esa é unha cuestión, digamos, de nomenclatura. En principio nada máis. Moi ben. Pois deixámolo e vémonos todos para que non digáis que non vos convido no encontro vitivinícola de Soutomaior esta fin de semana, se queredes estar. Pablo, hablaste con Alejandro para que les buracos, porque claro, se abre un parque.